O temporal Joseph barre Galicia. A auga xa ameaza con chegar ás casas en Cuntis e os veciños puxeron a salvo as cousas que tiñan nos baixos. Tamén saíron do leito algúns ríos das comarcas do Deza, Vigo ou Pontevedra. O interior da provincia está en alerta vermella pola chuvia. Que tal? Moi boas tardes. Son os primeiros efectos deste episodio de chuvia excepcional co que comeza a semana en toda Galicia, sobre todo nesa área que está en aviso vermello. Neste telexornal Mediodía estamos en directo en varios dos puntos de interese informativo polo paso precisamente do temporal. Estamos na sede do 112, onde se segue o minuto cada incidencia. En Cuntis, onde acabamos de ver como rebordou o río. E estamos en Vigo, onde vai seguir chovendo e poden producirse nas próximas horas asolagamentos. Xa hai zonas anegadas na Limia, unha da provincia de Ourense en aviso laranxa pola chuvia, e tamén en puntos da provincia da Coruña. Por exemplo, na área de Santiago ou Rianxo, onde recolleron xa 90 litros por metro cadrado de auga. En toda a comunidade hai que pensalo hoxe dúas veces antes de sairmos á rúa. O peor deste temporal de chuvia agardámolo de arredor das 9 desta noite, pero no que levamos de xornada van xa 70 incidencias e 30 accidentes de tráfico, segundo o 112. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pide precaución. Ao redor das 9 da noite prevese a hora que podería ser máis complicada pola acumulación de choiva que se vai producir, que se está producindo de todos os servicios de emerxencia, se manteñen en alerta e en coordinación para calquera circunstancia a maiores que se poidera dar. E outra imaxe que este luns deixa o temporal, a das aulas baleiras nos colexios e nos institutos das zonas que están en alerta máxima. Neses 16 concellos que recibiron o ESALERT non hai clase nin transporte escolar. Recoméndase evitar calquera desprazamento que non sexa absolutamente imprescindible. En Ourense, nas zonas en aviso laranxa, canceláronse as actividades ao aire libre. O temporal afecta tamén o tren en Galicia. Adif limitou esta mañá a 160 km por hora o servizo de alta velocidade entre Ourense e Santiago e suspendeu os rexionais e o ferrocarril de vía estreita, o FEVE, que enlaza Ferrol con Oviedo. A que se mantén é a folga do transporte de viaxeiros na provincia da Coruña, porque sindicatos e responsables das empresas saíron da reunión en que mediou a Xunta sen un acordo. A patronal pídelles aos sindicatos que remate a violencia e as centrais consideran que as empresas se negan a mellorar o convenio. Así que, a partir do luns que ven, a folga vai ser indefinida. O acceso á vivenda en Galicia recibe un novo impulso. A Xunta reforza o compromiso de construir e rehabilitar máis pisos con 2.000 millóns de euros. Haberá máis axudas pros mozos e pros colectivos vulnerables. A meta é contar con 10.000 vivendas máis en 2030. E xa hai condena pros dous acusados de matar a Antonio Costa, un coñecido praceiro de Santiago. Os dous aceptaron cumprir 11 anos e medio de cadea nun acordo previo que evita o xuízo. Pediron perdón por este crime que conmocionou a cidade. Mataran a vítima a golpes de madrugada, cando ia traballar en novembro de 2024. Nos deportes, o Celta e o Depor dixiren as derrotas que sufriron onte nos seus partidos. O Celta caeu ante a Real Sociedade por 3-1. Mikel Odriozábal está a ser un xogador diferencial e a Real está invicta no que vai de ano. E o Depor perdeu na casa co Racing de Santander nun partido bronco que rematou en Lea. En breve, dámoslle os detalles. Como lles dicimos, a borrasca Joseph deixanos un luns de temporal en toda Galicia. Non só pola chuvia, o vento do sur tamén sopra con moita forza. É unha situación que deixa en aviso toda a comunidade, con especial incidencia na costa da Coruña e en toda Pontevedra, onde o aviso é laranxa. O mesmo nivel de risco tamén se vai activar no litoral atlántico, polo que de novo volvemos falar dun temporal moi duro de inverno.
absoluta. Galicia choveu durante toda a mañá. Ollo, o peor aínda está por chegar, xa que a auga non nos vai dar respiro. Estamos vendo imaxes de Cuntis e de Lalín. Estas son de Cuntis, son dous concellos do interior de Pontevedra que nestes momentos están en aviso vermello por chuvia, onde non escampou ningún segundo durante toda a mañá. Son apenas algúns exemplos, porque o certo é que chove prácticamente en toda Galicia. De feito, xa houbo algúns desbordamentos que obrigaron os veciños a tomar medidas. Ese é o caso de Cuntis. Para coñecer en detalle como está afectando a borrasca Joseph a nosa comunidade, estamos en varios puntos de Galicia. Seguiremos ao minuto as incidencias que deixa este temporal dende a central da Axencia Galega de Emerxencias, na Estrada. Pero tamén estamos nese punto que lles acabo de citar, Cuntis, onde o río xa rebordou, e en Vigo, na zona de Balaídos, onde están moi afeitos a sufrir asolagamentos pola chuvia e onde esta tarde case que seguro vanse repetir eses asolagamentos. Tamén estamos moi pendentes do mar nesta semana, onde xa levan moitísimos días acumulados en poder sair pescar, e dos encoros e dos ríos, poñemos os ollos neles, porque van subindo de nivel ao non poder parar de chover. No interior da provincia de Pontevedra suman xa 10 horas chovendo con forza. A tarde pode complicarse moito coa suba do caudal dos ríos. Imos ata a sede, en primeiro lugar, do 112 na Estrada. Ali é onde se coordina o operativo de emerxencias. Nuria, cal é o balance de incidencias a esta hora, 2:30 da tarde? Pois hasta ahora hai 70 incidencias rexistradas por mor deste novo temporal. A mitade destas emerxencias están relacionadas con accidentes de tráfico de pouca consideración, saídas de vía, choques por alcance. Como dicimos, ningún destes accidentes deixou feridos de importancia, son todos feridos leves. Con todo, como ben comentabas, Marta, dende a Axencia Galega de Emerxencias fan un chamamento a non baixar a garda, porque vai a continuar chovendo de forma moi notable nas vindeiras horas. Ademais, vai arreciar o vento e esa auga vai ir parar aos ríos. Moitos ríos desta hora preocupan especialmente porque podería ir aumentando o seu caudal. Preocupan especialmente aqueles ríos que atravesan distintas localidades importantes. Falamos dos ríos Umia, o Lérez ou tamén o Tea. Ademais, lembramos, segue activo o plan Inungal en situación de prealerta. A alerta enviouse este domingo por precaución para poñer a poboación en garda. Estaban na casa e chegaron a alerta a todos os móviles da vez, a vez e se asustaron un pouco. O que pasa aquí? Pasa que a borrasca Joseph trae moita chuvia, especialmente a 16 concellos do interior de Pontevedra que están en alerta vermella. Son en total máis de 90.000 veciños. Nun dos máis poboados, na Estrada, comprobamos que o aviso nos móviles dá resultado. Xa non aparcaron por ter medo ás cornisas dos edificios e tal, sí que se nota bastante da alerta. Hai 4 persoas nada máis e a agua corre como se fora un río. Os ríos son precisamente o que máis preocupa. Ríos como pode ser o Tea ou o Umia, que na zona de aguas abaixo, desembocadura, podrían ser algún problema e por iso estamos facendo ese seguimento. Nas casas lindeiras, máxima precaución, recoméndase mesmo subir as plantas altas en caso de anegamento, mentres non cheguen os servizos de emerxencias. Pero os efectos da borrasca tamén se notan no resto de Galicia. A chuvia hai que sumar o vento forte e o mar revolto. As autoridades fan un chamamento. Estar atentos, sobre todo, ás indicacións das autoridades públicas e evitar na medida do posible os desplazamentos. O temporal tamén afecta a outros medios de transporte. Suspendéronse os trens rexionais de Ourense con Santiago e con Vigo e o FEB de Ferrol a Asturias. Tamén se cancelou o transporte marítimo na ría de Vigo mentres non mellore o tempo.
Bueno, imos repasar no mapa eses 16 concellos que están en alerta vermella. Aquí os temos debuxados. Este é o nivel máximo de risco. É a área do interior da provincia de Pontevedra que abrangue concellos das comarcas de Vigo, Pontevedra, Caldas, Tabeirós e Odeza. A tarde vai ser longa nesa área que temos en aviso vermello ata as 3 da próxima madrugada. O presidente Alfonso Rueda chama a precaución a todos os cidadáns para garantir a seguridade dos veciños. Gloria. Sí, efectivamente, Marta, Alfonso Rueda dixo que a situación máis complicada se prevé en torno ás 9 da noite, que está previsto que sexa cando se rexistre esa maior acumulación de auga. Por iso, Alfonso Rueda volveu facer un chamamento á prudencia e á responsabilidade. Pediu que ningunha persoa se acerque ás marxes dos ríos ou mar e que se eviten todos aqueles desplazamentos que non sexan imprescindibles. O presidente Rueda dixo que todos os servizos de emerxencia de Galicia están en alerta e traballando de forma coordinada. Rueda deu os datos de incidencias das últimas horas, dixo que en total houbo 70 e que a maioría delas se deron nas provincias da Coruña e de Pontevedra. Afortunadamente, ningunha foi de importancia. Dende as 12 da noite ata as 12 deste mediodía, o 112 Galicia atendeu 70 incidencias, 30 por accidentes e a maioría na provincia da Coruña, 33, seguida de Pontevedra con 21. O nivel de incidencias nunca é baixo, pero 70 ata as 12 da mañán. Agardemos que se manteña nestes términos e que a cousa non vaya maiores. En todo caso, todos os servicios de emerxencia se manteñen en alerta e en coordinación para calquera circunstancia a maiores que se poidera dar. O presidente da Xunta pídelles aos veciños que onte recibiron a alerta de Protección Civil que sigan as recomendacións de seguridade nas próximas horas porque se agarda un empeoramento da situación. Todas as prevencións sobre evitar desplazamentos innecesarios, alonsarse dos cauces dos ríos nas zonas costeiras do mar, por suposto, mantéñense ao redor das 9 da noite. Prevese a hora que podería ser máis complicada pola acumulación de choiva que se vai producir, que se está producindo. Pois xa escoitaban que unha das medidas básicas de precaución é evitar achegarse aos ríos porque hai risco importante de que se desborden. En Cuntis xa saiu fora do leito un afluente do río Gallo e hai veciños que comezaron a retirar cousas das casas para que non se lles estraguen. Aí temos a Alejandro. Alejandro, descríbenos a situación que ves nestes momentos. Pois Marta, cumpríronse todas as previsións e aquí en Cuntis leva chovendo toda a mañá. Estamos nun deses 16 concellos que está en aviso vermello no interior da provincia de Pontevedra. En algúns puntos poderíanse recoller ata 150 litros por metro cadrado en tan só 24 horas. Como ti ben indicabas, agora todas as miradas están postas nos ríos. Por exemplo, o río Gallo, seu paso polo centro da vila de Cuntis, que baixaba moi cheo, pero o que sí que rebordou foi un afluente, segundo nos indicaban fontes municipais. En cuestión de 30 minutos subiu o seu caudal ata medio metro, algo que obrigou, como ti ben indicabas, aos propietarios dunha vivenda a retirar xa en seres da planta baixa da súa casa. Lembremos que nesta zona quedaron suspendidas todas as actividade lectiva, tanto en centros escolares como en escolas infantís e tamén o transporte escolar. Dicíanos o alcalde que o peor agardase para esta tarde, por iso, como sempre, non nos cansamos de dicilo, hai que extremar todas as precaucións. Estánse a cumprir as previsións no interior da provincia de Pontevedra e a chuvia intensa e sen tregua está a provocar inundacións. En Cuntis desbordou o regueiro de Calvos, un pequeno afluente do río Gafos. Nalgúnas casas houbo que poñer en seres a salvo e desaloxar os cortellos. O servicio de emerxencia estuveron axudando a esta familia pois a desaloxar as partes baixas da vivenda e os animales que aquí teñen e bueno, pois neste punto subeu en aproximadamente media hora, subeu casi un metro, non, o caudal deste pequeno regato. Quitei as cousas da parte de baixo porque xa estamos acostumbrados a que a chea que non é o primeiro ano que hai cheas destas. Os veciños cren que a cantidade de auga caíra en pouco tempo e tamén o estado de conservación do regato provocaron o que definen como un susto. Sí, un susto, sí. Pero xa ten habido e despois o río non está limpio. Ali a parcelaria alteou a carretera e a agua
ven para atrás. Entendemos a intranquilidade da xente, non? Cando afecta a súa propiedade, como é a vivenda e aos seus enseres e as súas cousas, pois é normal que a xente este preocupada, non? Cuntis é un dos 16 concellos do interior da provincia que recibiron aviso por situación de alerta vermella ante a previsión de precipitacións fortes. E como a eles, máis de 20.000 veciños de Lalín están en máxima alerta por acumulación de chuvia. O Concello reforzou os servizos de Policía Local e Protección Civil que xa teñen xeradores preparados por se fallase a luz. O que máis preocupa con todo é o risco de inundacións. O río Deza rebordou esta mañá na zona de Vilatuxe e varias estradas están cortadas. Aí nese punto é onde sacamos sempre coches, por iso lle poñemos as vallas. Os responsables de Protección Civil de Lalín xa coñecen ben as zonas do concello máis sensibles ás enchentes, como o Pozo do Boi, esta praia fluvial onde o Deza xa rebordou a media mañá, moi preto de Vilatuxe. Así que quedaron xa pechados os accesos por estrada ante a previsión de que a auga acumulada río arriba poida chegar de repente. A circulación por estas estradas locais queda prohibida. O caudal do río xa medrara moito só unhas horas despois da alerta e prevese que aquí siga chovendo ata as 3 da mañá. O exalert realmente foi unha medida, penso que moi acertada, porque nos pon en aviso do que pode chegar a pasar. Estamos vendo que efectivamente sí que está o día presentándose complicado, con moita choiva, moita zona xa inundada, e o que fixemos desde o primeiro momento é poñer a todos os servicios de emerxencia en alerta, en aviso, e incluso todos os que estaban con días de permisos, días libres. Sí, na zona urbana sí, estuvemos limpiando os sumidoiros para que non se atascaran, para que foran capaces de librar toda a auga que se prevé que vai a vir. Facemos un recorrido tamén polos edificios máis sensibles, como poden ser o CIS, o Centro Médico, e as residencias de anciáns. Hai preparadas bombas de achicar e xeradores e pídese á poboación que evite desplazamentos innecesarios. No caso das zonas inundables, avisouse tamén os veciños de que se refuxen na parte máis alta das vivendas. Como medida preventiva, a Xunta cancelou as clases neses concellos do interior da provincia de Pontevedra. Tamén suspendeu o transporte escolar para evitar desplazamentos por estrada. Mónica. Si estamos no IES da Cañiza e como vedes as aulas están completamente baleiras, además se repítese en todos os centros educativos dos 16 concellos afectados pola alerta vermella por choiva. Nestes concellos tamén está suspendido o transporte escolar polo risco que supón desplazarse por estrada con precipitacións que durante esta xornada poderían acadar os 120 litros por metro cadrado. Para os escolares dos 16 concellos en alerta vermella pola chuvia é o segundo día de suspensión das clases. O pasado venres a neve impediu a actividade lectiva nos centros educativos e este luns as fortes precipitacións volven deixalos nas súas casas. Haciendo sus quehaceres de la casa que me saben ayudar y de ahí un poco de leer, lectura nada más. A Comisión Escolar de Alertas obrigou a suspender as clases en todos os centros educativos e escolas infantís. Algúns permanecían abertos, pero coas aulas completamente baleiras. É unha decisión dentro do centro manter uns servicios mínimos. Entonces abrimos igual o horario igual dende primeira hora tamén ata tarde, donde vai haber unha persoa o conserxe e unha persona do equipo directivo pois para poder atender a cualquier persoa que poida vir. Como medida preventiva, a Xunta tamén cancelou o transporte escolar. Hai un risco que hai moito transporte escolar que ten que andar por estradas que son comarcais, que teñen unha peligrosidade, entonces hai un risco grande. Entonces, se o fan, lle para a seguridade dos chavales, o miro perfectamente. Pois sí, por precaución, sí. Por precaución, sí. Este inverno a meteoroloxía está alterando o ritmo escolar con xornadas na casa e moi pendentes das alertas. Moi pendentes todos realmente, porque non só chove nos concellos con aviso vermello. Por exemplo, na cidade de Vigo, hoxe non poden sair ás rúas en paraugas e vai continuar así pola tarde, así que se vai ir acumulando auga. Hai zonas como a de Balaídos, onde acostuma xa acumularse esa auga, non deixan de mirar o ceo con preocupación, Xoel.
Sí, Marta, aquí na cidade de Olivica hoxe miran cara ao ceo e tamén neste barrio de Balaídos cara ao río Lagares, que pasa xusto por debaixo deste estadio e que durante as vindeiras horas podería haber aumentado o seu caudal precisamente pola acción desa choiva. Aquí nas Rías Baixas hai activo agora mesmo un aviso de nivel amarelo por precipitacións que poderían deixar en tan só unha hora acumulados de máis de 15 litros por metro cadrado. E a esas precipitacións hai que sumar tamén, a partir das 4 desta tarde, outro aviso activo pola Axencia Estatal de Meteoroloxía por refachos de vento que poderían chegar a superar mesmo os 90 km por hora. Todos estes avisos, tamén ese vermello que continúa activo no interior da provincia de Pontevedra, vanse prolongar durante esta tarde e tamén durante parte da próxima madrugada. Tamén hai que vixiar o nivel dos encoros porque seguro que se vai notar toda esta auga acumulada. Vean. Si, os encoros atópanse un chisco por debaixo do que é habitual nesta época de ano e iso axuda a todo aquí na demarcación do Miño Sil. Preocupa especialmente a zona do Baixo Miño, onde se agardan as maiores acumulacións, ríos como Deva, o Louro, o Touro, o Tamuxe, onde os crecementos adoitan ser rápidos. Tamén aquí onde nos atopamos o río Avio ao seu paso pola capital do Ribeiro. Os niveis máximos agárdanse para esta noite ou a primeira hora da mañá, despois baixarían hacia todo. Temos que seguir moi pendentes dos ríos porque a chuvia continúa durante toda a semana. O Avia chegándose aos 2,5 metros de altura na zona da Veronza, os servizos de emerxencia alertan do perigo de inundacións, xa cortaron varios paseos fluviais. Sí, os primeiros paseos fluviales a zonas máis baixas de costumbre, que son San Cristóbal a Quinza, e aquí esta área da Veronza son as primeiras sempre. Logo veremos a evolución da avenida, según se vaya producindo, si tendremos que chegar a outros puntos que xa tamén están preparados. As intensas chuvias xuntas a neve que derreteu na montaña e un dos ríos que entraba esta mañá en nivel amarelo, aínda que a maior preocupación na demarcación Miño-Sil está na zona do Baixo Miño. En cuenca muy pequeñita, con una cantidad de agua importante, pues la crecida es muy rápida y aquí se ve, fíjate, la pendiente. Espera que a partir ya de las próximas horas de esta tarde comiencen las crecidas y las situaciones de anormalidad, alcanzándose niveles que pueden superar el nivel naranja, incluso en algún caso que pudieran llegar al nivel rojo, y luego ya posteriormente lo que llegará más tarde pues será a lo mejor la crecida en Ourense o la crecida en Lugo. Niveis máximos que se quedarán entre esta noite e mañá, xa todo axuda a que estemos, din, ante un ano hidrolóxico normal. De hecho, si comparamos la media de caudales al momento actual de enero a 26 de enero con la media de los últimos años, estamos todavía por debajo del valor medio, con lo cual esta lluvia la va a llevar a una importante crecida. Na demarcación Galicia-Costa, os encoros están 9 puntos por debaixo do ano pasado. En Ourense cambiaron as paisaxes brancas polas leiras encharcadas. Do risco por neve dos últimos días pasaron a este aviso laranxa por chuvia intensa que afecta prácticamente toda a provincia. O aviso laranxa por choiva vese ben na Limia, onde moitas parcelas xa aparecen lagoas. Moita auga demasiado aquí en Xinzo, hoxe chove moito. Hai fincas que xa están inundadas, aí esa hacia a parte do río xa está todo inundado. Parcelas plenas, moi cheas de agua. Si, caeu moito, choveu toda a noite e caeu moito. Estamos hasta onde non sei quantos de tanta chuvia. A neve foi nos preciosa porque foi unha estampa maravillosa, pero bueno, de chuvia ahora xa estamos moi cansados. A borrasca José ben seguida da Ingrid, que deixou neve en Xinzo como hai anos non caía. Moita neve, foi moitos anos, eu non me acordo a ver tanta neve, moitísima. E agora agua, que non nos quere deixar. Moita neve que non teñen nevado nunca tanto e agora a agua. E de ver o río como vai. Chuvia por lo menos derretiu a neve, deixanos camiñar un pouquiño polas calles. A chuvia fai falta, pero é bastante, porque a neve fixe muchísima agua. E agora, tanto como chove, sigue. Na Baixa Limia en Trimo xa superan hoxe os 50 litros por metro cadrado, pero en toda a provincia de Ourense está a chover arreo. Este inverno é bastante duro, Sí, moi mollado. Fai moitos invernos que non ten chovido tanto e frío. Eu creo que un poquinho duro. Hacía moitos anos que non nevaba así. E mañá pode volver a neve en Xinzo e nos puntos da provincia de Ourense por riba dos 600 metros de altitude. Hai aviso amarelo por acumulacións de máis de 10 centímetros na montaña.
Se temos unha Galicia pasada por auga, son as 3 menos 10 da tarde, é momento en que as estradas se enchen de vehículos con ese ir e vir de xente que sae do seu traballo. Debemos extremar as precaucións para circular. Vemos as imaxes en directo da cámara da DXT, esta a que está situada na avenida de Alfonso Molina, que é a principal vía de entrada e saída da Coruña. Hai unha circulación fluida con bastantes vehículos, pero, como digo, nestes momentos circúlase sen problemas baixo a auga. Esta outra son imaxes da 52 o seu paso pola Cañiza. Este punto interésanos porque aquí está activado o aviso vermello. Recoméndase evitar os desprazamentos se non son imprescindibles. Como vemos, aquí sí que hai moitísimo tráfico, menos desta hora. Pois unha das recomendacións fundamentais neste día de borrasca é evitar coller o coche a menos que sexa imprescindible. Figura así nese aviso que recibían os 16 municipios que están en alerta vermella. Comprobamos que o tráfico foi escaso, pero aínda así, Carlos, hai xente que tivo que conducir sí ou sí. Sí, a Lama é un dos concellos que está hoxe en alerta vermella por chuvia. Aquí a verdade é que leva chovendo con forza dende primeira hora da mañá, tamén con moito vento en algúns momentos. Os veciños do municipio recibían onta tarde unha mensaxe de alerta recomendando, entre outras cousas, non se desplazar hoxe se non é necesario, pero a Lama é un concello moi extenso, as distancias entre os núcleos de poboación son grandes, e hoxe, como acontece en outros lugares, para algúns non quedaba outro remedio que acoller o coche, ben fose para acudir ao médico, ir á farmacia ou facer algunha compra absolutamente necesaria. A chuvia fixo da Lama un deserto. Nesta noticia apenas veremos xente camiñando, só algúns poucos coches, e os que saían estaban obrigados. Eu xa tiven que sair porque teño un rapaz pequeno con discapacidade, tiven que levarlo ao colegio a Pontevedra, entonces non me quedou outro remedio que salir, senón co día que estaba xa non salía. Se salín, tuven que salir porque ao ter animales teño un cabalo e tuven que comprarlle a cama para ter no suelo, está dentro, para que este seco, para que este quentiño. Máis que nada por iso, senón non salía, vamos, nin de broma. Precisamente para vir a comprar algo para a casa, porque ayer foi domingo, non había, está todo cerrado, había que buscar suministro para pan e esas cousas, leite e eso. A alerta que recibiron aquí arrincaba coa recomendación de evitar desplazamentos. Atopamos algún movimento nesta rúa, onde coinciden o Concello, o Centro de Saúde e a farmacia. En moito cambio, o sea, como un día normal. A xente de diario veu a súa medicación habitual e sen problema ningún, a verdade. Por sorte, de momento as estradas estaban limpas, aínda que o vento ollo tamén ameaza con guindar polas o asfalto. A alternativa ao coche podería estar no tren, pero as chuvias tamén afectan o tráfico ferroviario. Xa houbo atrasos en varios trens, tanto de media distancia como de alta velocidade, e algúns rexionais suspendéronse dende primeira hora da mañá. Pasaban das 7:30 da mañá cando a Adif anunciou nas súas redes sociais a cancelación dos trens entre Ferrol e Asturias por condicións meteorolóxicas adversas, sen ofrecer outra alternativa de transporte para os pasaxeiros afectados. 10 minutos despois anunciaban a suspensión do servizo ferroviario na rede convencional entre Ourense e Santiago e tamén con Vigo-Guisar polas mesmas circunstancias. En Vigo chovía moitísimo, en Pontevedra chovía un pouco menos, pero entendo perfectamente que non se podía pasar. A cancelación do servizo ferroviario non afectou os trens de media distancia do eixo atlántico que circularon de forma habitual, aínda que moitos deles foron acumulando atrasos. 20 minutos xa, máis ou menos. E ainda nos quedan outros 20. Mandarnos un mensaje antes Renfe que viña con 20 minutos de retraso. Non pude sair o tren, fomos en bus ata Pontevedra e de Pontevedra xa viñamos en tren, pero iba con retraso todo o rato o tren tamén. Afectada tamén a alta velocidade que tivo que ser limitada a 160 km/h nos trens entre Ourense e Santiago. Desde Madrid a Orense tuvimos un retraso de unos 10 minutillos y de Orense a Santiago hemos tenido 7-8 minutillos. Sí que es cierto que esta mañana nos han avisado de que podríamos hacer la devolución de los billetes y nos harían el cargo íntegro del coste por el tema de las inclemencias y las alertas meteorológicas. Malios trastornos, había moita comprensión entre os pasaxeiros. Non nos podemos enfadar. No, nosotros hemos cogido el billete un día antes del trabajo para ir sin problemas, porque sabemos que con este tiempo y mejor ir con cautela en estos momentos.
Poñémolo foco neste punto nas cámaras web do tempo que poden consultar en G24. Estas son as imaxes de Lalín, onde está activo o aviso vermello. Segue chovendo e xa a cámara nos ensina a pouca, escasa visibilidade que hai nestes momentos en Lalín. En Ourense tamén temos un día gris, e chove, aínda que está un poquinho máis claro. Así vai seguir toda a xornada. De feito, en boa parte desta provincia, o nivel de aviso é laranxa. Do interior imos ao litoral, porque este temporal tamén está afectando a costa galega. É un suma e segue pros pescadores que levan xa 2 semanas sen poder prácticamente saír pescar. Mariola. Si, aquí no porto de Malpica o tempo deu unha pequena tregua esta mañá que permitiu saír ao mar 2 embarcacións. Con todo, o peor agárdase para esta tarde. Está previsto que se active un aviso laranxa por vento e por ondas que poden chegar aos 8 metros de altura. Os mariñeiros dan xa por perdido este mes de xaneiro e advirten que as previsións para os primeiros días de febreiro tampouco son optimistas. Cos barcos amarrados a porto, toca facer traballos de mantemento. Sí. Limpa as caixas, andas que limpa a igua. E traballas un pouco, se pode. Van xa 2 semanas sen poder traballar de xeito. En portos como Malpica poucos se arriscaron a sair ao mar aproveitando unha pequena tregua no tempo. Non vai. Pero poucos. Van dous van a pescar, traerán peixe ahora. E outros 2 van tirar o aparello para o mar, para mañá. Din os mariñeiros que decembro non foi bo e xaneiro xa o dan por perdido. Este ano tocou a lotería. Este ano non hai queixa. E a verdade é que fai anos que non temos, porque vimos arrastrando a campaña de Nadal, que foi moi mala, comezamos xaneiro así a golpiños, indo un día parando 2, indo outro día parando outros 2, pero agora levamos prácticamente, imos para 15 días e anticipamos que vai ser outra semana máis. As previsións mirando o tempo son malísimas, moito mar, moita altura de ola, moito período de ola, entón, bueno, anticipamos que non vai haber peixe nas lonxas. En terra hai chuvia e vento que irá arreciando nas próximas horas. Na Coruña permanecen pechados os parques e xardíns e na praia de Riazor non foi posible reanudar os traballos de recomposición da duna estragada pola forza do mar. As autoridades piden precaución e recomendan evitar as zonas máis próximas á costa. No outro extremo de Galicia, con esta mala mar, houbo que cancelar o transporte de ría que conecta Vigo con Cangas e Moaña. Mar. Si, boas tardes. A Borrascallose fai que se xa imposible manter o transporte marítimo na ría de Vigo, co litoral en aviso laranxa por ondas de entre 4 e 5 metros e fortes ventos. Coa mala mar e as condicións adversas, as navieiras decidiron suspender as viaxes entre Vigo e o Morrazo. A primeira hora, o servizo a Cangas aínda operou cada media hora adaptado ás condicións do mar, pero a partir das 10 xa decidiron non seguir navegando. Media hora máis tarde tamén se suspendeu a liña a Moaña. As navieiras decidirán ou non retomar as rutas cando melloren as condicións do mar. Galicia dá un novo paso para aumentar o parque de vivenda pública. Xunta, sector e consumidores impulsan un pacto para conseguir chegar a 2030 con 10.000 novas vivendas de promoción pública. Este segundo pacto de vivenda de Galicia está acordado por Xunta, promotores, construción, arquitectos ou usuarios e inclúe varias medidas cun reto: chegar ás 10.000 novas vivendas de promoción pública en 5 anos. Vai desde a construción de novos inmobles, tanto protegidos como en colaboración público-privada, impulsar tamén vivenda libre, impulsar a rehabilitación, facilitar máis solo residencial, axudar os cidadáns con especial vulnerabilidade, e son medidas con todos os destinatarios posibles que estén implicados neste proceso, concellos, promotores, cidadáns. Neste ambicioso obxectivo van investir 2.000 millóns de euros, o 82% de fondos da Xunta e o resto do Estado e europeos. Alfonso Rueda destaca o impacto desta medida na economía e no emprego. A previsión é mobilizar, porque tamén vai haber construción en réximen de colaboración público-privada, 5.000 millóns de euros por parte de empresas, de particulares e creación moi importante de varias decenas de miles de postos de traballo mentras dure a execución de todas estas vivendas. Nesa liña, a Xunta acaba de licitar a construción de 49 vivendas públicas en Ferrol. E no sector do transporte da provincia da Coruña mantense o conflito. Sindicatos e patronal non chegaron esta mañá a ningún acordo, así que non se desconvoca a folga.
Apenas hai imaxes da reunión doxe, porque apenas durou. A patronal puxo como condición que os sindicatos renunciasen aos piquetes violentos e fixeran unha declaración pública contra eses actos. Non o conseguiron. Negociar significa, lóxicamente, buscar ese acordo de concesos polas dúas partes, pero é unha condición básica, non? Aunque non podemos estar aquí sentados mentre se están rompendo os coches ou se está coaccionando a xente. Para os representantes sindicais, os empresarios do transporte non teñen vontade de negociar e puxeron unha excusa para se levantar da mesa. Nada, que houve moitas incidencias, que hai coaccións por parte dos piquetes, bueno, o típico que todo o mundo pode decir, pero que todo o mundo sabe como hai que solucionar o conflito. Entonces, a patronal ten que valorar se quer entrar neste xogo peligroso, porque eu creo que é un xogo peligroso, a indefinida non a quere nadie, pero é evidente o único camiño que nos queda, estános empujando aí. Nin hai data para unha próxima reunión, nin o clima xeitado. Se non hai cambios, o próximo luns comezará a folga indefinida do transporte na provincia da Coruña. A crise ferroviaria parece non ter fin. As incidencias desta mañá nos trens de Rodalíes de Cataluña súmase unha nova rotura da vía do AVE, esta vez, María Cheda, na liña Barcelona-Madrid. Sí, ata 2 veces nunha sola hora houbo que suspender o servizo de Rodalíes en Cataluña e ese, como ben dicías, Marta, non foi o único problema ferroviario de hoxe. A media mañá soubemos dunha nova rotura na vía do AVE entre Barcelona e Madrid, o que obrigou a reducir a velocidade a 80 km por hora e ademais a cortar a circulación tamén nun tramo desa vía. Foi o maquinista o que alertou este mesmo domingo da incidencia e agora os atrasos acumúlanse. Nova xornada de incerteza nas estacións e nova xornada tamén de indignación entre os pasaxeiros. Grazas, María. O ministro Óscar Puente admite que o sinistro de Adamuz foi nun carril novo que estaba soldado a un tramo antigo. Puente defende a súa xestión, pero dende o Partido Popular piden a súa dimisión e que Sánchez dea esta mesma semana explicacións no Senado. O presidente anuncia que vai comparecer, pero será no Congreso dentro de 15 días. Si alguien ha contribuido con su acción o con su omisión a causar estos hechos o a agravar sus consecuencias, que caiga quien tenga que caer. Y si soy yo, pues señores míos, pues tendré que ser. El señor Sánchez no le puede pedir a nadie que dimita por falta de gestión o por mentir, porque eso supondría la dimisión de él mismo, y él necesita un cortafuegos, que mejor que el polemista Puente, pues para quitarse él de la primera línea. Dende Galicia, Alfonso Rueda pide ao Ministerio de Transportes claridade, sobre todo para darlles certezas aos viaxeiros de tren. O presidente da Xunta exixe que se poña fin ás dúbidas sobre o servizo actual. Introducir moitos temores. De repente se baixa a velocidade tamén en Galicia. Que pasa? Que non se podía circular esa velocidade e se estaba facendo, poñendo en perigo a seguridade dos viaxeiros. Non pasa nada. Mire, eu creo que non é dabondo. O goberno está intentando decir que con comparecer chega. Non, hai que comparecer e aclarar e non ocultar. Retomamos neste punto a información sobre a borrasca Joseph que obrigou a activar ese aviso vermello por chuvia. Estamos en directo na sede, en primeiro lugar, da Axencia Galega de Emerxencias para seguilo minuto a minuto do balance das incidencias. Tamén estamos en Cuntis, onde xa rebordou o río, polo tanto, moitísima precaución e todos cos ollos postos na auga. En Vigo, ademais, onde non escampou case ningún segundo durante toda a mañá e a chuvia vai seguir acumulando, provocando incidencias previsiblemente na cidade olívica. Primeira parada na estrada, Axencia Galega de Emerxencias. Nuria, como está agora a situación? Pois vamos a buscar a última hora aquí na Axencia Galega de Emerxencias co seu xerente, que é Marcos Araujo. Que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Marcos, pasan pouco das 3 da tarde. Cal é o balance de incidencias a esta hora? Bueno, incidencias aquí no 112, tenemos activas ahora 90 incidencias, por meteorología adversa alrededor das 70, 75. É verdad que, como ben decíamos, é acumulativo, ahora estamos mirando esas acumulacións que está
están chegando os 86 litros por metro cuadrado na zona de Muros e Noia, 96, despois a temos en Forcarei 86, baixando un poquinho hacia Mondariz estamos en 84, bueno, xa miramos que as acumulacións van hacia esos 150 litros metro cuadrado que en principio se esperaban. É verdade que está afectando máis a provincia de Pontevedra Costa, máis que ao centro da provincia de Pontevedra, que era un pouco o que esperábamos. O que preocupa sobre todo agora é como vayan comportándose os ríos. Sabemos que xa puntualmente hai rebordamentos, por exemplo, na zona de Cuntis, no lonxe de aquí, nese río Gallo. Sei que vos preocupan sobre todo aqueles ríos máis grandes que atravesan moitas localidades, claro. Efectivamente, como contábamos, estamos facendo o seguimento do UMIA, estamos facendo o seguimento do TEA, que agora xa uns das estacións da Foro nos entrou tamén seguimento en Laranxa. Xa sabemos que o TEA en algunha zona xa vai fora do cauce normal, que, bueno, en zona inundable, pero ainda sin afección a vivendas, na zona máis próxima a Pontareas, estando facendo seguimento un pouco de todas as zonas. Marcos, con todo, o que pode vir aínda pode ser complicado, lóxicamente os ríos teñen un comportamento acumulativo, vai a seguir chovendo hoxe durante todo o día e ademais vai a seguir chovendo toda a semana. Sí, efectivamente, digamos que hoxe digamos temos esa acumulación que nunca tivéramos, que pode chegar aos 150 litros metro cuadrado, pero é certo que ao longo da semana non para de chover, vai haber acumulación, os niveles freáticos van a subir, toda a auga vai chegar directamente aos ríos, aos cauces do río, co cal vamos a ter que estar moi encima para intentar evitar calquer tipo de incidencia que sea maior. Pois moitísimas gracias, Marcos. Despregado todo o dispositivo para atender precisamente a eses posibles rebordamentos puntuais. Vai a continuar chovendo, de cara á tarde vai nos seguir facendo con forza e ademais vai aumentar a intensidade do vento, así que hoxe vai ser aínda unha xornada complicada. Citabades Cuntis, os veciños foron previsores, xa tomaron medidas para evitar que se lles estraguen os mobles. Alejandro. Te doy. Sí, efectivamente, pois aquí parece que non dá tregua esa chuvia. De feito, dende que chegamos ás 7 da mañá aquí para facer directos non parou ningún segundo e conforme ian pasando as horas parece que a chuvia ia collendo cada vez máis forza, acompañada tamén de fortes refachos de vento. Agora mesmo as miradas están todas postas nos ríos, o río Gallo ao seu paso por Cuntis sí que baixa moi cheo, pero o que sí saiu do seu leito é este afluente que podedes ver agora mesmo en directo, que obrigou aos propietarios dunha vivenda a retirar xa algúns enseres da planta baixa da súa vivenda. Chove tanto, chove sobre mollado, que o chan é imposible que absorba tanta auga. Lembremos que aquí nesta zona de alerta vermella, 16 concellos, quedou suspendida tanto as clases como o transporte escolar. Atentos porque este aviso por chuvia, este aviso vermello pode ser dos que fagan historia. Había 9 anos que non tiñamos un episodio desta gravidade en Galicia. De feito, dende que se aplica o actual sistema de avisos, só se produciron 4. O primeiro, outubro de 2010, despois foi en decembro de 2012, no 14 e no 18. En decembro... Corrixo isto porque é decembro de 2017. Esa é a data. Ali produciuse a borrasca Ana, que deixaba ao seu paso unha morea de incidencias. Ano 2017. Que agora a borrasca Josep xa en decembro de 2017, outra de nome Ana puxo en máxima alerta a toda Galicia. Unha borrasca que teña ventos fortes, cantidad de agua. Se a xente non tivera esas medidas de prevención, igual poderíamos ter algún accidente maior. Aquel 10 de decembro preparábamos para o Nadal. Houbo precipitacións que superaron os 170 litros nalgúns puntos e refachos de vento de 150 km por hora. Ese día voou o teito dunha casa en Marín, a cuberta do pabillón de Sada ou a da nave de Pescanova en Arteixo, que bateu contra os edificios próximos. Unha racha moi forte de vento, foron 3 ou 4 minutos, que foi un pouco que levantou o que é o teito de bajamar. Varios puntos de Galicia quedaron sen luz e o río Verdugo desbordou en Ponte Caldelas. Houve moito aire
chuvia a mazo. En 50 años nunca se recuerda unha cosa así tan de repente. A neve chegou á montaña de Lugo. E neva, acabo de chegar ahora tamén, pero bueno, aí para revolver xa estuve que baixar de que o furgonciño non hai roda. Os menos que hai chegaron porque os países trouxeron nos coches particulares. Daquela a borrasca Ana tamén se cebara coa provincia de Pontevedra. Houbo 512 incidencias, case a metade das que houbo no resto do país. Xa hai condena para os dous acusados de matar a Antonio Costa, un coñecido praceiro de Santiago, en novembro de 2024. Os dous aceptan cumprir 11 anos e medio de cárcere e un acordo previo. Desta maneira evitan o xuízo que comezaba hoxe. Os acusados xa culpables pediron perdón polo crime. Os socialistas galegos defenden o acordo para financiar o servizo de axuda no fogar ao que chegaron a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias. Non entenden que o BNG non se sume tamén. Este é o acordo que defendía o BNG ata que se chegou ao acordo. Quero dicir que o BNG tamén estivo a favor na FEGAN porque non se escoitaron voces críticas, porque non as hubo, cando o acordo da FEGAN para negociar baseouse nestas contías. E quero recordar que tamén o dixo o presidente da FEGAN, que estaremos esperando para ver se algún concello do BNG, que considera moi malo o acordo, supostamente, devolve os cartos ou non. E a voceira do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, pon como exemplo de boa xestión o acordo do alcalde do BNG de Muras con Iberdrola. Di que este concello vai recibir máis de 300.000 euros anuais pola repotenciación do parque eólico que xestiona a eléctrica alí. Como sabedes, a nosa posición, a posición do BNG, é moi clara en relación á riqueza eléctrica que temos no noso país. Creemos que esta riqueza ten que revertir en beneficio da maioría e para iso propoñemos que se cree unha compañía eléctrica pública e unha tarifa eléctrica galega. E esta noite celébrase o primeiro cara a cara entre Jorge Azcón, candidato do PP á presidencia de Aragón, e Pilar Alegría. Un debate que se celebra en Aragón TV e poderán seguir en G24 na nosa web a partir das 10 menos 10 desta noite. Es imprescindible. Retomamos aquí esa estampa que ten Galicia baixo a chuvia. Este é a cidade de Vigo, precipitación que continúa superando os 30 litros no litoral das Rías Baixas. Seguimos en Pontevedra, visibilidade nula na nosa cámara. Recorden que poden facer este seguimento en directo e que a provincia de Pontevedra, sen dúbida, será a máis afectada por este río atmosférico asociado a esta fronte que nos afecta. Recorden ese aviso vermello, serán as zonas onde a acumulación ao final do día sexa a maior, desta hora superando os 70 litros, por exemplo, en concellos como Forcarei ou Mondariz, e aí temos 120 litros en 12 horas, máxima precaución. Toda Galicia, en todo caso, está en aviso por precipitación e aí ven as zonas, en laranxa tamén na provincia de Ourense, con acumulacións que van ser moi importantes nesa zona. Pero chamo a atención non só nese litoral da situación, senón tamén por eses refachos máximos. Ollo que durante esta madrugada e esta noitiña van superar os 100 km por hora en moitos puntos da comunidade. A Coruña promocionase como destino gastronómico no evento Madrid Fusión, que comeza hoxe. A cidade está representada polo chef do restaurante A Mundiña, Daniel Cárdavan, nunha programación que combina talleres e degustacións. Todas as propostas, como esta que vemos, o bocadillo de cigala, teñen como base produto galego e reivindican o mar como eixe vertebrador. Están de celebración na China e prepárense para recibir o novo ano do cabalo que comeza no noso 17 de febreiro e xa teñen listas as enormes lámpadas que van iluminar o ceo para traer boa fortuna. Con esas imaxes tan evocadoras rematamos o telexornal Mediodía. Ata mañá.